O entroido chegará a pobra con diferentes actividades. Este ano a grande aposta son os concursos cos que se buscará premiar a creatividade e a través dos que se repartirán 1.450 euros en premios. A pobra do Caramiñal recupero o entroido grazas a varias actividades que se desenvolverán entre o vendeiro 26 de febreiro e o 1 de marzo. Estarán presentes a música, os disfraces e a diversión, ainda que faltarán algúns clásicos como o tradicional desfile. Vamos a apostar por recuperar a maior parte das actividades. Non fomos capaces de sacar o desfile, o desfile que se facía sempre na Pobra do Caramiñal, o martes pola tarde. Eh, non se pode facer, pero non porque non queiramos, sino porque nos puxemos en contacto coas comparsas e todas elas nos dixeron que, que non traballaron nos seus traxes nin, nin en nada para, para participar no entroido debido bueno, pues, á situación de incertidumbre que vimos vivindo todo este tempo. É eh, entendible totalmente pola nosa parte. E despois tamén falamos con asociacións da pobra, eh, bueno, pois as típicas que facían as carrozas, e tamén nos dixeron que este ano non, non habían preparado. As actividades comenzarán o sábado 26 de febreiro con animación musical nas rúas do municipio e co primeiro concurso do Entroido. E logo vamos a ter un concurso como novidade o sábado, vamos ter un concurso dirixido á mo, mocidade e máis os adultos que queiran participar. Vamos ter categorías de grupo e de parella individual, dúas categorías, e e, e bueno, eh consiste nun nun fotocol na no cantón da Leña. Isto hai no que explicar ben porque teñen que ir a sacar ali unha foto. Vamos a ter unha persoa encargada de sacar a foto a todos aqueles participantes e esas fotos elles mandará ao xurado e o xurado será quen, quen ditamine os, os gañadores. E, esa inscripción para participar no concurso do sábado a partir de 13 anos, quedamos en que podían participar a partir de 13 anos, pois eh, isfanarse ali na mesma plaza, eh, no momento. Vamos a repartir eh, na categoría de individuais e parellas cinco, eh, cinco premios que van desde 125 a 25 euros e despois para na categoría de, de a grupo iría desde o primeiro 200 euros hasta o quinto de 50 euros. O domingo 27 será a quenda dos máis pequenos que terán o seu concurso de disfraces no que se entregarán cinco premios que irán dos 150 aos 50 euros. Para poder participar, é preciso inscribirse a través dunha ligazón que se pode encontrar na web municipal. O broche final o entroido 2022 porase o día 1 de marzo con música e diferentes actividades imos a ter no cantón a degustación de filloas e orellas, dos postres típicos de Nadal, sobre as sete da tarde, xa empezaremos, e logo, ás oito, farás a entrega dos premiados do concurso do sábado. A xente que se resulte premiada deberá asistir disfrazada co, co, traxe co, co que participou, ¿no? para que todos os veciños podan ver quenes son os gañadores. As bases dos concursos poden xa topar na web municipal a pobra.gal.